O Plan BO, a axuda pública para a compra de gafas e lentillas en menores de 16 anos, continúa en marcha meses despois da súa posta en funcionamento. Trátase dunha medida sanitaria que busca facilitar o acceso á saúde visual infantil. O Plan BO permite obter ata 100 euros anuais por persoa para a compra de gafas ou lentes de contacto, incluíndo no caso de lentillas os materiais necesarios durante un ano. É unha axuda tanto para a gafa como para a lente de contacto, no que o goberno nos dá 100 euros para poder acometer ese gasto. Diríxese a nenos, nenas e adolescentes de ata 16 anos con problemas de refracción diagnosticados, sempre que teñan dereito á sanidade pública, así como a menores con cobertura a través de certas mutualidades. É algo que tardou en sacarse, pero que está moi ben, porque que un neno teña un problema visual e que por temas económicos non poda acceder a unha axuda, pois non é xusto. E esta iniciativa permite que sí, que todos os nenos menores de 16 anos podan acceder a unha gafa se a necesitan. A axuda solicítase únicamente de forma presencial nas ópticas adheridas ao programa, que en toda España suman alrededor de 10.000 establecementos. Unha iniciativa que lle acaban de prolongar os fondos ata 2027. A iniciativa xa marcara o goberno ano pasado, sacaron a finales de ano, e agora que acaban de facer, que é a noticia que acaba de saltar, é que acaban de aumentar os fondos e prolongarla hasta 2027. Meses despois da súa posta en marcha, a medida continúa a consolidarse, aínda que o seu nivel de solicitude varía segundo as zonas. No caso de Opticalia, en Ribeira, foron algo máis de 60 persoas que xa tramitaron, unha cifra que amosa un uso aínda moderado, pero en crecemento. Cando veñen a preguntar por gafas, moita xente ni non sabe, comentámoslle nós que hai esa posibilidade, que todo o tema de papeleo e de gestión facémolo nós desde aquí e que non ten maior problema. Aínda que unha das razóns polas que esta axuda non se chegou a consolidar máis foi por problemas á hora de comunicar a súa posta en marcha. De inicio, incluso nosos as ópticas avisóusenos moi tarde, sacaron o BOE, creo que foi un martes, e incluso tivemos clientes que chegaron aquí, e sei que non pasou só nesta óptica, sino en moitas máis, que avisaran de que xa saliran as axudas e nós non estábamos nin informados. Hai unhas 10.000 ópticas, e de feito moitas ao principio, porque nós somos a 351 de España, que nos anotamos, incluso moitas, as primeiras 2 semanas non conseguiron darse de alta no rexistro. O programa conta cun orzamento total de 48 millóns de euros e estará vixente ata 2027. Segundo os datos do Ministerio, 1 de cada 10 menores presenta problemas de visión non corrixidos por motivos económicos, o que o Plan BO busca paliar.